Fálase, do que se fala en praza.gal. Hai días das letras e días das letras, máis académicos e máis populares, máis cómodos e máis incómodos, máis pegados á reivindicación do noso idioma e máis rituais. Nos últimos anos houbo varios días das letras galegas especialmente vivos. O de Lois Pereiro, o de Xela Arias, días das letras que saíron do ritual e chegaron ás rúas, aos bares, ás salas de concertos, ás prazas, en boa medida tal e como fixeran antes as persoas homenaxeadas. O deste ano pode ser, de feito xa está sendo, un deses días das letras. Luisa Villalta xa viña sendo celebrada pola súa vida, as súas letras, tamén polo seu compromiso, antes de que a Academia decidise convertela na sexta autora en ter dedicado un 17 de maio. A súa prematura morte en 2004 fai que a memoria de Luisa Villalta siga especialmente viva en todo o que deixou escrito, nas músicas do seu violín, pero tamén nas amizades, nas compañeras e compañeiros, nos lugares onde estivo e onde viviu, comezando, por suposto, pola cidade alta, pola cidade da Coruña. Eu son David Lombao. En este episodio número 61 do Fálase, o podcast informativo de praza.gal, non vou falar moito máis. De aquí en diante, colle os mandos a compañeira analiste para dar a súa vez a palabra a dúas escritoras e mestras, Beatriz Maceda e Eli Ríos, excelentes coñecedoras de Luisa Villalta, da súa memoria e da importancia de que o Día das Letras de 2024 sexa para ela. Do que se fala en praza.gal. Por máis que os gritos batan contra as lindes de si mesmos, a nosa ubicación anda perdida na difusa constelación que nos fai rendíveis nun momento para deglutirnos despois, para non ser nada. Nada de nada, que é moito dicer, nada do que dicemos, menos que nada, aínda que é moito o fin, onde a sombra, esperanza de rapiña, é verdade. Onde o río é río e é verdade, e o que será da nosa sede insatisfeita, verdade, que será dese nada, que é moito dicer, se que por baixo o malabarista instante do desexo goza de suportar o peso de tanto nada de nada acumulado. Acabamos de escoitar un poema de Luisa Villalta recitado pola poeta ourensá Arantxa Nogueira, a que lle pedimos que interpretara estes versos do poemario Ruído, publicado no ano 1995 e que marcou un antes e un despois na carreira de Villalta. Do que se fala en praza.gal. Este ano estamos a seguir os pasos de Luisa Villalta, dramaturga, narradora, ensaísta, filóloga, violinista, profesora e poeta. A artista coruñesa homenaxeada no Día das Letras pola Real Academia Galega ten tantas facetas que adentrarse na súa obra é toda unha aventura. O seu falecemento inesperado no ano 2004 permite que moitas das súas amizades, familiares directas e compañeiras que a trataron poidan contarnos de primeira man como era e que temas a movían, que son os que nos deixou apuntados nos seus poemas, ensaios, obras de narrativa ou de teatro. Contamos hoxe no Fálase coas escritoras e mestras Beatriz Maceda e Eli Ríos, que están a vivir con intensidade este ano das letras dedicado a Luisa Villalta, que ademais, xunto á ilustradora Laura Suárez, son autoras do álbum ilustrado Alma de violino, publicado pola editorial Xerais e do que xa falamos en praza.gal nunha reportaxe con algúns dos libros sobre Villalta pensados para o público infantil e xuvenil. Beatriz e Eli, moitas grazas por achegarvos ao podcast de Praza. Hola, boa tarde. Grazas a vos. Hola, moi boas grazas por contar con nós neste podcast. Bueno, pois comezo preguntándovos que destacades cada unha desde a experiencia propia destes meses das celebracións da vida e da obra de Luisa que estamos vivindo polo Día das Letras. Pois eu creo que o máis destacable é a parte humana, a parte de afecto, de demostración do moi querida que era Luisa Villalta, da movilización social que está producindo, que non sei, a mellor é que este ano, bueno, ele dirá, pero a mellor ela e eu vivimos con máis intensidade pola publicación do libro, eso tamén, claro que é un engadido,
pero como tamén somos docentes, pois vivimos as letras galegas con esa intensidade da docencia tamén. Pero bueno, eu creo que para min, desde logo, o afecto que hai por todas partes, de toda a xente que coñeceu a Luisa Villalta e que está volcada en dar a coñecer tanto a Luisa Villalta persoa como a autora. E a min ese traballo en comunidade que se está realizando, que ademais lle encantaría a Luisa, porque era así como ela entendía a vida, creo que para min é o máis fermoso. Eu concordo co que di Bea. Pode que teñamos unha falsa percepción porque temos un libro publicado sobre Luisa Villalta. Pois eu creo que non, porque sobre todo onde está ese medidor nesa xente miúda, non, que é o futuro, que quen lé. E pois a mí aconteceu unha semana pasada que eu non quería emprestar nunha aula de xente moi piquichiña, sabedes os meus prexuizos, non quería emprestar o libro do papagaio, porque é un libro carísimo, é un libro que é unha edición que lle quero moitísimo e que quero coidar moito, e entón me doi como partiran e dixen, pois mira, de quen queira que veña ao meu departamento a velo e tal e cual. Veu unha rapaza que veu nun recreo, veu no seguinte recreo, veu no outro recreo, o día seguinte, e eu preguntei, pero, fulanita, que te pasa? E díxome, é que me encanta este libro, deixasme sacarlle unha foto? Claro, teñen prohibidos os móviles no centro. E ese día trouxo o móvil para pedirme permiso porque había un poema do papagaio que para ela era moi, moi importante e representouno na celebración das letras. É dicir, a min ese tipo de indicadores son os que me serven, que estean nas mans da rapazada. Estou falando dunha rapaza que vai facer 14 aniños e que está impresionada e que escolleu para sí, que fixo propio un poema do papagaio. E non o vai esquecer. E vai a esa poesía de Luisa chegou onde tiña que chegar, á xente, ás persoas, e chegou a ese lugar de provocar unha sensación. Pois xa está, xa mereceron a pena as letras. Xa, e que isto que acabas de contar, bueno, chega moitísimo, porque efectivamente non o vai esquecer ese poema, non? Ese libro, bueno. E Beatriz sinalaba toda esa xente, bueno, pois que a quería e que está axudando a que agora os demais, pois, a coñezamos como persoa e a súa obra. Precisamente na elaboración de Alma de Violino, do voso álbum ilustrado, contades con moitas achegas e incluso con agasallos de esas persoas que foron importantes, non, na vida de Luisa Villalta. Como foi para vos contar con eses pequenos tesouros, en realidade, non? Que se agochan nun libro que de primeiras poderíamos incluir dentro de, bueno, pois eso, un público infantil e juvenil, pero que claramente podemos dicir que para todos os públicos, en realidade, non? Sí, bueno, eu que son moi fan do álbum ilustrado, sempre fui moi fan do álbum ilustrado e creo que aquí neste sistema literario está como moi asociado a que un álbum ilustrado para nenos pequenos, bueno, sí, claro que hai álbum ilustrado para nenos moi pequeniños, pero hai ese formato de álbum ilustrado que é un pouco de Alma de Violino, que ademais hai a editorial a que lle temos que estar moi agradecida a Xerais, a Nair en concreto, porque foi en todo momento todo sí, todo apoio, todo axuda. E bueno, pero tivemos moitas axudas e claro que foron moi importantes porque Luisa Villalta morreu moi nova, morreu con 46 anos, entón, claro, pois e el e eu pois non coñecemos a Luisa Villalta. Entón, para nós era fundamental poder escoitar a voz daquelas que a coñeceron, non só pola súa obra, que a obra achegámonos nos a ela, pero tamén é coñecer outras visións da obra, senón da persoa. E aí tivemos as aportacións de Marga Doval, de Marta da Costa, de Estíbaliz Espinosa, cando pedíamos de Ana Pillado, cando pedíamos algo, era ao momento, sin ningún problema, todo o mundo volcado, e a verdade é que nese sentido, vamos, creo que aí podo falar tamén por el, e estábamos entusiasmadas, non, con ese apoio e con esas achegas que foron moi importantes tamén para topar ese fío, non, condutor do libro, independentemente desa voz narrativa que está aí, que Alma e da estrutura que tivemos que pensar,
pero claro, esas aportacións, bueno, de feito temos un audio de Marga Doval que o temos aí, eso é un tesouro para o día de mañá. Entón, sí, foron importantes. Que incluso cando necesitábamos documentación, aí estaba María Xosé Bravo para chegarnos obras de teatro, para chegarnos vídeos. Tiñamos, non temos palabras para agradecerlle a Pilar García Negro, que foi quen nos deixou e nos emprestou ese original tan maravilloso que é a materia de Alexandre Bóveda, non? E de feito ves as crianzas falando dese poema e volvo outra vez non ás aulas, non, que falan dese poema que nos agasallou Pilar e refírense ao poema de Galiza, non? Entón te dis, pois mira, algo quedou, non? Comunidade é a palabra fundamental ao redor de Luísa e tivemos moita sorte, Bea máis eu, de poder formar parte desa comunidade, porque é unha comunidade de afectos, queríanlle tanto a Luísa que nos transmitiron ese querer, admiraban a Luísa tamén desde a sororidade, desde ser compañeiras, conseguiron transmitirnos un feixe de emocións tan positivas que esperamos telas transmitido tamén nos e facelas chegar, porque a voz das compañeiras foi fundamental para non coñecer só esa parte literaria, senón esa parte de compromiso, esa parte na docencia, esa parte na música, todo o que forma parte dunha persoa, non? Claro, que realmente agora o que chama a atención quizá é que a súa figura pois non estivera tan reivindicada quizá como debera, non? Sobre todo pensando en que era un artista total, podemos dicir, non? Porque tocaba tan diferentes disciplinas e a Asociación de Críticas a Sega xa a reivindicara, non? Como Señora das Letras en 2022, pero aínda así non se conseguira, bueno, pois unha movilización como a que consegue a celebración das letras, non? Pero máis alá do Día das Letras, vos que xa a coñecíades como autora, non? Que é o que destacaríades vos da súa obra, do seu legado, digamos? Bueno, a mí o que sí me gustaría decir é que levase moitos anos loitando para chegar a este ano. É dicir, é moita xente que hai detrás antes de que se publicaran todos estes libros, antes de todo isto, como decía antes Eli, María Xosé Bravo na Asociación Cultural Alexandre Bóveda, a Elga no seu momento tamén, é dicir, foronse facendo moitos actos, xente individual que estivo traballando aí, que conservou na Universidade da Coruña nese arquivo que hai de Pancho Pillado, que foi unha persoa fundamental na vida de Luisa Villalta, e aí conservan obras de teatro e conservan ese arquivo con moito cariño. Entón, hai un traballo previo durante moitos anos para chegar a estas Letras Galegas 2024. Sin toda esa movilización anterior, non chegaríamos. E agora esquecín a pregunta, perdón. A pregunta era... Era que destacarías da súa obra, ti, do seu legado, máis alá deste día desta celebración das letras? Pois eu creo que das autoras que lín así máis obra, non? Porque, claro, se só lees un libro non podes facerte unha idea, pero bueno, neste caso, pois sí que leímos moita obra dela, e iso pasoume con outras autoras. De Luísa, eu creo que hai dúas palabras que definen a súa obra, que é a coherencia, e a coherencia de toda a súa obra, e como a vai desenvolvendo con moitísima coherencia, non? Porque hai quizá ruído é unha obra que é un antes e un despois, non? De algún xeito, pero siga habendo coherencia, hai un fío conductor lóxico, hai un estudio anterior da tradición por parte de Luísa, porque era unha muller moi culta en todos os sentidos, en todas as artes, en todas as disciplinas, e entón creo que o compromiso, que eso se ve pois en libros como o libro das columnas ou no propio Papagayo, porque é un libro de poemas, pero é un libro onde hai moito compromiso tamén, non? E é un libro que non, que creo que non hai outro non tan sincero
e coas palabras tan claras, non? E tan fermoso tamén, non? Nun tema tan duro como o da prostitución, non? E a memoria, gracias a ela, aí está a memoria do Papagayo, gracias a ela e a Maribel Longueira, por suposto. Sí. E a memoria da cidade, non ese en concreto, Sí. que fa, pois, trata de barrios que xa non existen ou lugares que xa non existen. Preguntabas por que non se lee ou por que non se lle dá importancia. Sí que se lle dá importancia. O que pasa que, como sempre, son os lugares que non son académicos ou lugares de prestixio, imos poñer aspas no prestixio, porque son eses lugares que están copados aínda polos machirulos, polos señoros. Eses señoros que fan pois a crítica literaria, porque temos moi pouca crítica literaria en galego feita por mulleres, ou que trate a obra das mulleres. E agora dirás, bueno, xa estás saltando ti co feminismo e estas cosas. Pois sí, porque antes de que se lle dedicase o Día das Letras Galegas, Beatriz mais eu traballamos coa plataforma Sega, da que formamos parte, e xa aí abrollou esa necesidade de xuntarnos, esa necesidade de voces. Podedes pasar pola nosa página web, compañeiras falando e tratando sobre a obra de Luisa Villalta, e dicir, hai un coñecemento amplísimo, somos moitísima xente que traballamos, como contaba Bea antes, non, que traballamos porque non se perda esa obra de Villalta, porque se continúe a ler, porque se lle dé a importancia que se lle dá, non? Poñendo un exemplo burdísimo, un exemplo moi básico, é dicir, unha das razóns que se nos di sempre ás mulleres para non dedicarnos ás letras galegas é ui, vaya que non tedes obra suficiente. Entón, dedícanselle a 3 trovadores porque a obra de un non chegaba e xúntase a 3 trovadores, non? Chegamos a razonamentos absurdos que xa caen polo seu propio pé. Estamos a falar dunha muller que morreu con 46 anos e ten unha obra amplísima, vastísima, que é referente, pois mirade, as oposicións para docentes de lingua e literatura galega prepáranse co libro O outro lado da música, a poesía. Quero dicir, é unha muller que é referente de moitas de nós, referente non só na escrita, senón incluso no ensaio, ese ensaio brutalísimo de unha ecuación teatral, o don Hamlet, non? Sí, pero por que os señoros non queren tratar eses temas nos xornais? Por que non queren tratar? Ou incluso, e imos meter o dedo un poquinho na chaga, por que nos ten que interesar o físico de Luisa Villalta na celebración das letras galegas? Porque hai charlas e conferencias que agora mesmo están a tratar ese aspecto. Que pasa? Que non podemos ser nunca valoradas pola nosa creación, valoradas polo noso traballo, valoradas por isto. Entón, igual, o que debemos tamén empezar é a pensar que tipo de crítica queremos facer, que tipo de acto queremos facer, que queremos difundir, de que maneira, porque o que é certo é que a obra de Villalta chega ás xeracións futuras. Só temos que preparalas, só temos que dar de ler e acompañar esa lectura. Polo que di Eli, levamos 60 anos de letras galegas, 6 mulleres, é dicir, unha media de 10 por ano. Desas 6, 3 antes as celebrou a plataforma de crítica cega, que foron María Victoria Moreno, Xela Arias e Luisa Villalta. Con isto, o que quero decir realmente é que hai que visibilizalas para que realmente se les dediquen as letras, é dicir, ten que haber alguén, neste caso foi a Sega, podería ser outra plataforma para que realmente existan. Bueno, porque eu aí o deixo, de 6, 3. Sí, pero a min impresionaba moito cando estábamos preparando ese día que pedimos un teatro e deronnos un teatro porque era Luisa Villalta, calquera cousa que pedías, porque tan querida Luisa, e tan lida Luisa, e tan referente Luisa Villalta, que non tivemos ningún tipo de complicación. E mirade que estábamos nun tempo que parece que xa o olvidamos, non? Pero tiñamos aí unha COVID, unhas restriccións, estábamos nun tempo moi difícil e aínda así a comunidade ao redor de Luisa Villalta é maravillosa, de quereres, afectos e de pa diante compañeiras. Que impresión, porque realmente sí que é importante que autoras como ela na nosa lingua cheguen ás xeracións máis novas, porque ela fala de feminismo totalmente como falamos na actualidade, non é que teñamos que ir a interpretar o que ela nos quere dicir, non? Entendémolo directamente, pero tamén fala, como decía antes Beatriz, de comunidade, non?
non sei se que tamén o destacabas ti, Eli, ela entendía sempre a acción en común, sempre o traballo en común. E iso lévanos a un espírito crítico que ela defende, promove, non? E iso é importante que sexa transmitido tamén, non? Sí, bueno, de feito, ela, por exemplo, ten dous artigos na revista da Festa da Palabra que está aí na página web do Consello da Cultura e que eu non paro de decidir a todo o mundo que entre e que a lea, que coordinaba María José Queixán e que é unha maravilla. E aí ten, agora que lembre dous, era Mulleres sí, pero, e por que os homes non nos leen, non? Entón, é unido ao libro das columnas, onde están aí recopiladas todas as columnas que ela publicou, creo que, porque as datas son malísimas, entre 2001 e 2004, que publicará na Nosa Terra, e aí ves que fala de tema de ecoloxismo, que xa fala das pantallas, que el e eu falábamos un día, fíxate, xa está falando dos problemas que van a traer tanto o exceso de pantalla na xente máis nova. Fala de ecoloxismo, aí está o Prestige, aí está o tema do Prestige. Está Palestina, é dicir, ela é unha muller moi crítica. De feito, o último artigo dese libro titúlase Cultura, Cultureta e Culturismo. Ese é o último artigo que ela publica, non? Por desgraza. E evidentemente era unha muller que sempre estaba pensando na comunidade e naquelas causas que máis dano facían a comunidade, non a persoas en concreto, sino a comunidade, a sociedade. Cando falamos de ecoloxismo, pois estamos falando de algo que ten que ser bo para todos, non? A cuidar o medio ambiente ou as pantallas, a educación importáballe moito, estivo nas manifestacións máis importantes, ali estaba ela, non? E sempre en defensa de, por suposto, do ensino público, da lingua e da cultura. E, ademais, desde unha perspectiva galega, pero tamén universal, que é moi interesante, non? Esa perspectiva galega que tiña ela, de muller galega, de defender a lingua e a cultura galega, pero sempre desde unha visión universal, non desde estamos aquí nun recuncho e de aquí non saímos, non. Somos universais desde a nosa propia cultura, non? E ese sentir de comunidade é o que nos estábamos a referir, non? Como non é un sentir, nin é un feminismo ou unha defensa dos temas que lle preocupan só de papel, senón que ela estaba aí e a xente que estaba ao seu redor, que a coñecía, sempre destacaba dela pois o humor, que tiña un humor maravilloso e ademais con moitísima retranca, e era unha muller que sempre estaba disponible ao outro lado do teléfono ou para tomar algo, ou, pois, como contaba Pilar Pallares, para coller o coche e ir a calquera manifestación, non? Entón, ese sentir de comunidade quedou, e ese sentir de comunidade incluso chegou a nós, xente que estábamos noutras vidas nese momento, porque facer un álbum ilustrado, Beatriz fala de que a ela lle gusta o álbum ilustrado, pero que eu nunca fixen álbum ilustrado, e puidémonos matar puidemos chegar a un enfrontamento, porque houve momentos duros, non o imos negar, houve momentos moi duros, pero ese espírito sempre foi máis alá, ese espírito sempre nos acompañou e, de feito, estamos a gozar este ano e a desfrutalo porque é Luísa Villalta, porque senón ia ser duro tamén. Son moitas horas que acompañeira. Bueno, o traballo en equipo sempre dá bo froito, pero efectivamente ten así as súas arestas, non? Bueno, pois moitas grazas. Para rematar así a conversa, corríaseme que igual queda alguén que aínda non se animou a chegarse á obra de Luísa Villalta e que quizá vos podíades recomendar por onde comezar a lela. Non sei que vos parece. Seríades capaces de facer algunha recomendación? Pensando mellor na rapazada, empezaría por As chaves do tempo, que ademais aí está reeditado por Cuarto de Inverno nunha edición preciosa, moi fermosa, e As chaves do tempo eu creo que para a xente así, para a rapazada xa adolescente, creo que é un libro interesante. Si, así, bueno, Pois hai tantos dela, pero sobre As chaves do tempo e sobre esa edición tamén acabamos de falar en Praza.gal con Andrea Jamardo, coeditora de Cuarto de Inverno, que nos contou un pouquiño alrededor desta reedición. Así que está moi ben recomendado.
Se eu vou facer unha recomendación así moi breve, por unha parte, poesía, en concreto hai que pasar por esa obra que é maravillosa, O Papagayo, que tamén vai ser reeditado agora e vai sair agora, relato curto que é un autista no relato curto Villalta, Silencio ensaiamos, a súa parte máis combativa no libro das columnas e hai que pasar polo teatro de Luisa. É maravillosísima, as certezas de Ofelia, os 12 anos da guerra, e xa se vos sobra tempo hai aí unhas autopoéticas moi interesantes que contan moito dela. Pois moitísimas grazas, Eli e Beatriz, por esta conversa e que, bueno, que sigamos gozando deste ano das letras de Luisa e de todos os anos que xa non se marche nunca, non, das nosas vidas. Oxalá. Moitísimas grazas. Moitas grazas a ti. Unha aperta.